Boas, compostelás e composteláns. Chega o Nadal. Estas datas teñen algo especial. Obrígannos a parar un intre, a baixar o ritmo, a mirar alrededor e a pensar no que de verdade importa. Na familia, nos amigos, nas persoas que temos preto. E tamén nas que non están tan preto, pero seguen estando aí. Santiago é a nosa casa, a cidade onde vivimos, o bo e o malo, onde traballamos, onde criamos os nosos fillos, onde coidamos dos maiores e onde moitas veces imos tirando como podemos para poder chegar a fin de mes. E iso todos o sabemos, non sempre é doado. O Nadal non vai só de luces, nin de escaparates, nin de fotos bonitas. Vai de persoas, vai de empatía, vai de tender a man, de escoitar, de non mirar para outro lado cando alguén o está pasando mal. Vai de sentir que non está só. Eu creo nunha Compostela máis humana, nunha cidade que se preocupe polas persoas antes que polos titulares. Nunha cidade que entenda o esforzo diario da súa xente, que respete, que acompañe e que saiba poñerse no lugar do outro. Unha cidade na que o Concello estea para axudar e non para complicar, na que ninguén se sinta invisible, na que non haxa que marchar para poder construir unha vida digna. E xa que estamos nestas datas de ilusión, permitídeme facerlle tamén unha pequena carta ás súas majestades, os reis de Oriente, pensando na Compostela que queremos para o 2026. Non pedimos grandes milagres, son cousas básicas, xustas e necesarias. A primeira, vivenda accesible, para que a xente nova poida quedar, para que as familias non vivan afogadas e para que Santiago volva a ser unha cidade para vivir, non só para visitar. A segunda, un concello que funcione, áxil, próximo, que escoite e resolva, que non perda a xente en papéis nin en esperas eternas e que estea ao servizo dos veciños e das veciñas. E a terceira, coidar mellor a quen nos coida, os maiores, as persoas traballadoras, a quen sostén esta cidade cada día co seu esforzo, moitas veces en silencio. Dende o CIN, imos seguir estando na rúa, perto da xente, escoitando con humildade, aprendendo e defendendo unha maneira distinta de facer política, con sentido común, con humanidade e sin postureo. Porque Santiago ten moito potencial, sí, pero sobre todo ten algo moito máis importante. Ten boa xente, xente traballadora, solidaria e con corazón. E cando unha cidade coida da súa xente, cando confía nela, pasan cousas boas. Deséxovos de todo corazón un feliz Nadal e un ano novo cheo de saúde, de traballo, de tranquilidade e de moita humanidade. Boas festas.